De todos os lugares que atravesa o peregrino do camiño francés, a aldea do Cebreiro deixará sen dúbida unha pegada de privilexio na súa memoria. Primeira etapa galega, o Cebreiro, a 1100 metros de altitude, nos agasalla cunhas inesquecibles vistas das montañas lucenses e leonesas, dos Ancares e do Courel. Parecera que o tempo se parara para sempre nas súas pallozas, que nos recordan aquelas vivendas nas que habitaban os nosos devanceiros castrexos na época romana. Habitadas ata fai medio século, os nativos compartían morada co gando, que lles proporcionaba unha fonte de calor ben apreciada nas longas e xélidas noites de inverno. Hoxe podemos visitar a Palloza Museo, que nos ilustrará sobre os xeitos de vida da xente do mundo rural ata non fai moito tempo. Calquera momento do ano é ideal para admirar esta beleza, pero certamente o Cebreiro nevado é un espectáculo digno de postal de Nadal. Esa neve, tan presente daquela en calquera montaña, e tamén no noso imaginario infantil, se volve cada vez máis rara de ver, mesmo aquí, no cumio de Pedrafita. A lenda do milagre do Cebreiro nos fala do cura incrédulo que viu cos seus propios ollos como o viño se convertía no sangue de Cristo, despois de mofarse dun labrego que acudiu á misa no medio dunha gran nevarada. Non é casualidade, logo, que no escudo de Galicia figura aquel cálice lendario. O peregrino, que debe continuar a súa andaina dunha semana ata Compostela, aínda terá que subir o Alto do Pollo, a 1330 metros. Pero o esforzo ben pagará a pena por ver esta paisaxe que viaxará na súa mochila para sempre. A longa baixada cara a Triacastela será un alivio ben merecido. Os máis de 200.000 camiñantes que deciden emprender cada ano esta ruta milenaria das estrelas non esquecerán nunca a experiencia de vida contemplando o seu mundo dende estes míticos cumios. Esperemos tamén que aprendan a inspirarse nesta natureza privilexiada, a valorala e a protexela para deleite dos camiñantes de mañá.